O primeiro que temos que decir é que esta segunda sentenza que gañamos en primeira instancia no Tribunal Superior de Justiza de Galiza, nesta sentenza o que anula de xeito concreto é a sección segunda do acordo de concertación, que foi un acordo asinado por Comisión, UGT e a Xunta de Galiza en decembro do 2018, que o que regula dunha forma ou é un pacto que trata o que sería a carreira profesional para os empregados da Administración Xeral da Xunta de Galiza. Esta carreira, este pacto que fixeron Comisión, UGT e a Xunta, deixa fora o persoal laboral temporal, o persoal laboral fixo que non se queira funcionarizar, que non acepte esa chantaxe, e a todo o persoal funcionario interino. É dicir, estes colectivos que chegan a máis de 10.000 persoas na Xunta de Galiza non poderían cobrar o complemento de carreira. Nos entendíamos que esta era unha discriminación e foi un dos motivos polos que non asinamos daquela o acordo de concertación, entre outros, e ademais entendíamos que era ilegal, que vulneraba a ordenamento xurídico do Estado español, pero tamén o ordenamento europeo. Xa hai unha sentenza, hai uns poucos meses, da primeira, na orde de carreira, que nos dá a razón, que gañamos, e que ademais promocionamos como un gran éxito, porque o é, porque ademais amplía e estende este dereito personal temporal da Xunta. Pero que ademais, o que esta sentenza que saliu esta semana, o que fai é ir no mesmo sentido, anular este pacto ilegal e obrigar por efecto a Xunta a renegociar a carreira. Nos o que nos sentimos abraiados e o motivo de facer esta roda de prensa é que os sindicatos, comisións e UGT, o que fan ante esta sentenza, na vez de decirle a Xunta, oye, amplíe a carreira para todo este persoal e aproveitala, o que fan é decir que a carreira se anula para todo o persoal, incluso con efectos anteriores. É decir, que a xente quedaría sin cobrar o complemento de carreira. Isto é un xogo que busca máis para danar a CIGA, danar a outro sindicato, que é un xogo de CEO de sindicalismo amarelo, e cuestiona para todo o persoal da Xunta de Galicia, deixa temblando un complemento salarial que estaba cobrando e que ten dereito a elo e que non se pode nunca eliminar un complemento que se está cobrando. O que está facendo o Comisión UGT é pedir que a Xunta recorra esta sentencia para que o persoal laboral excluído siga sin cobrar. E nós o que queremos é que cobre canto antes e, polo tanto, que se convoque xa, a solución está clara, que se convoque xa unha mesa xeral de administracións públicas mañá mesmo e que nos poñamos a renegociar a carreira, pero unha carreira que sexa xusta, non discriminatoria e universal. Desde un primer momento, desde o ano 2018, cando xa se empezou a negociar o acordo de concertación, pois xa avisábamos desta gran eiva que supoñía deixar a parte do persoal fora deste acordo. Porque, como decía antes Celia, a jurisprudencia europea é moi clara de que non se pode discriminar a un traballador polo vínculo laboral que teña. Tería que ser por razóns objetivas, pero non é o caso. E aquí estáse castigando a unha parte importante do persoal polo simple feito de ser temporal ou interino. E recurrir ao Supremo en casación, como parece ser que ahora a Xunta quere facer, auspiciada polos sindicatos amarelos, comisións UGT, o único que está facendo é estirando o chicle, pero eles saben e son conscientes de que é unha batalla perdida. Mentras tanto, o persoal temporal que se veu beneficiado por estas sentenzas, pois vai ter que esperar a que o Supremo se pronuncie, sabe Dios cando, pero bueno, podemos calcular ano mínimo, polo menos. E bueno, en función deso, pois, como decía Celtia, nos o que pedimos que convoquen xa a mesa xeral unha vez e que se olviden de remendar e de tratar de estirar un chicle que non dá máis de sí. Entón, pois bueno, a carreira non está en perigo, a xente vai a seguir cobrando e se atreven a cortar o pago da carreira, bueno, pois alá os valientes eles, pero que xa teñan as consecuencias. Porque, como decía a compañera Celtia, a lei de xurisdición contencioso administrativa é moi clara en ese sentido. Entón, pois,
Ala cadun casúa conciencia, pero bueno, outro día na mesa que tuvemos con Función Pública sorprendía o tono un pouco altivo do propio director xeral de Función Pública, que se veía como fachendoso de decir, ah, mira, Ciga, vai vos quitar a carreira a todos. Parecenos un pouco irresponsable pola súa parte, como culpable primeiro desta situación que ahora ainda encima se van a gloria dela. Pero bueno, cada un é refrenda as súas palabras.